Bueno, buenos días a todos y a todas. Bueno, en primer lugar, muchas gracias por estar aquí. Vale, bienvenidos a nuestra casa. Y nada, simplemente antes de la intervención del presidente, daros las gracias a todos y a todas por el trato que tenéis tanto con el Servicio de Deportes como con Pablo y conmigo y con Marcos, el director. Y nada, animaros a que sigamos haciendo una buena realización de este tema del fomento, más que nada porque creo que tiene que tener una calidad buena para que nuestros chicos y nuestras chicas de la provincia pues puedan disfrutar del deporte. No tanto importa la cantidad, que también es importante, al final pues llegar a los máximos niños y niñas posibles de la provincia, adultos y adultas, pero sí que yo creo que la calidad de las intervenciones que hagáis tanto federaciones como clubes sí que es importante para que intentemos que cada uno de nuestros niños y nuestras niñas pues sigan practicando deporte, practiquen diferentes modalidades, ¿vale? Que no se centren siempre en las mismas modalidades y puedan tener una vida saludable y que sean un poquito más felices. Muchas gracias, creo que ahora vamos a pasar a un vídeo un poco de resumen del año pasado y después hará la presentación un poco oficial nuestro presidente. Muchas gracias. Programa de Fomento Deportivo 2024. Dende a Deputación de Ourense levouse a cabo un programa de fomento deportivo en colaboración con federacións, clubes e asociacións deportivas da provincia de Ourense. O obxectivo principal foi chegar co deporte a todos os concellos da nosa provincia e que os participantes entendesen a infinidade de beneficios e valores que ten o deporte. O orzamento destinado ao programa foi de 60.000 euros. Nesta primeira edición leváronse a cabo tenis de mesa, hockey, patinaxe tanto en línea como artístico, deportes náuticos, vóley, bádminton, zumba, atletismo, escalada, salvamento acuático, pickleball e xadrez. O programa estivo dirixido a toda a poboación, tanto infantil como adulta. Un dos obxectivos principais foi o deporte en familia. A participación de múltiples concellos xenerou un ambiente de cooperación e cohesión social entre as localidades. Co programa chegamos a 45 concellos da provincia de Ourense, cun total de participantes de 2.400, o que reflexa unha considerable implicación da comunidade e unha extensión xeográfica significativa. O programa logrou promover a actividade física nunha ampla franxa de poboación e creou un impacto positivo tanto a nivel de saúde como de cohesión social dos municipios da provincia. Programa de Fomento Deportivo 2024, Deputación de Ourense. Bueno, pois, moi bo día a todos e a todas. Un placer estar aquí nesta mañá dándolle continuidade ao que acabamos de ver, a un programa que se iniciou o ano pasado, acordadevos que fixemos dun xeito moi modesto, pero cunha finalidade moi clara e que creo que os datos que acabamos de ver aquí pois acreditan que conseguimos o obxectivo e o obxectivo deste ano é aumentalo. Así que, moi bons días a todos, moitísimas gracias a presidentes de clubs, asociacións, federacións, que estades aquí acudindo a esta chamada da Deputación e, concretamente, quero lle dar as gracias aos meus compañeiros da área de deporte, que están facendo un extraordinario traballo e que realmente son quenes tiveron a idea, implementaron a mesma con moi pouco diñeiro e siguen implementando a mesma, siguen tirando da mesma
a tenor da resposta dada, que é unha resposta, como vedes, moi importante e unha resposta que aspiramos a que cada vez sexa mellor. Porque o obxectivo é o que se dixo aí e creo que non hai mellor lema: ningún concello sen deporte. É moi importante, efectivamente, que o deporte chegue a todos os estamentos sociais, a todos os territorios e, evidentemente, na provincia de Ourense temos un hándicap importante, que é que en moitos territorios, moitos concellos, son concellos pequenos, con escasas instalacións en algúns casos, con pouca xente, en algúns casos con poucos nenos, normalmente, sobre todo no rural, con moitos maiores. E o obxectivo, efectivamente, deste programa de fomento do deporte, que creo que é o mellor obxectivo que se pode ter, fomentar o deporte, facer que a xente faga deporte por as múltiples beneficios que ten, pois ten como obxectivo chegar a todos os concellos, os 92 concellos, partindo xa dun dato importante, que na primeira edición que arrancamos, gracias á implicación de todos vós, gracias á implicación á acollida dos concellos, xa chegamos á mitade da provincia, 45 concellos, somos 92. O sea que creo que estuvo moi ben para un programa que arrancou de xeito pioneiro, en modalidades a veces non tan habituales, estamos acostumbrados a falar de fútbol, baloncesto, etc., pero aí temos moitas modalidades que incluso chocan un pouco co territorio e, sin embargo, foron moi ben aceptadas. E, por lo tanto, creo que o primeiro é facer balance do que foi esta primeira idea e donde ahora mismo estamos consolidando e dándolle un impulso importante como pretendemos. Os primeiro é recordar eses datos, 45 concellos a mitad da provincia, xa temos un camiño importante andado e tamén 2.400 persoas que participaron neste programa. Sin duda, é moi importante, sobre todo, cando atendemos, fundamentalmente, que o mismo vai dirixido aos lugares onde máis difícil é practicar deporte, no rural, non? Por eso, porque non hai moitas instalacións a veces, non son as máis adecuadas, e incluso non hai moita xente que faga deporte ou o ten máis complicado, non? E aí queremos centrar, efectivamente, o noso obxectivo. As aspiracións son moi claras. Queremos máis participantes, queremos máis extensión territorial e queremos aumentar o número de disciplinas que se practican neste programa de fomento do deporte. Temos que ter claro, desde logo, desde este equipo de goberno presidido por quen vos fala, o deporte é un obxectivo estratégico na política da Diputación. Creo que o temos acreditado, estando sempre ao voso lado, porque además nos sentimos cómodos, nos tratades moi ben. E, por lo tanto, nós temos que estar ao lado da xente que fai o mellor, que traballa por a nosa xente, que traballan por os nosos veciños. E vos o facedes, todos responsables de clubes, de asociacións, de federacións, efectivamente, que participades neste programa, que facedes, fomentades o deporte en xeral, o facedes, traballades por ese deporte, que evidentemente é o que nos une a todos. Por lo tanto, nós non vamos, como dicimos, non vai a quedar por nós. E este ano damos un impulso a este programa que tan bo resultado, é dun xeito, insisto, casi artesanal, surdiu o ano pasado, pero gracias á implicación de todos foi tan boa resposta que este ano nós tamén queremos dar unha mostra de que nos importa este programa, de que ten que ter continuidade, porque creemos, efectivamente, nesta política deportiva, nesta política de fomento do deporte, dese deporte base, deses hábitos saudables, desa transmisión de valores que van ligadas ao mundo do deporte e, por lo tanto, está claro que ese é un obxectivo. E como os obxectivos hai nos que poñer con cifras, eu creo que a cifra dá unha idea de por onde vamos. Son cifras modestas, sabémolo, pero van unidas a moitas outras que levamos a cabo, todas estas axudas, todas estas inversións, que efectivamente vedes que tratamos de atender na medida do posible as vosas necesidades, as necesidades da xente que fomentades o deporte. Bueno, digo que a cifra ainda é modesta, pero ten un aumento sustancial. De 60.000 pasa a 90.000 euros. Estamos falando dun aumento do 50% da cantidade. Por lo tanto, está claro que teremos máis medios para lograr eses obxectivos que, como digo, non son outros que chegar a máis xente, chegar a máis territorio, ampliar as modalidades deportivas. E eu quería concluir
simplemente, a modo de resumo, cunha serie de obxectivos que buscamos con este programa. En primeiro lugar, evidentemente, o seu propio nombre lo indica, fomentar a práctica deportiva na provincia e especialmente nas zonas rurais, onde é máis difícil facer deporte. Queremos tamén facer un deporte inclusivo, incluir a todas aquelas persoas que queiran facer deporte e que non sean excluídas nin por razóns económicas, nin por razóns de onde vivan, nin por suposto ningún tipo de discapacidade. Así que, por eso, tamén queremos que o deporte sexa inclusivo, que o programa sexa inclusivo e fomentamos, evidentemente, que se teña acceso a través de programas deportivos adaptados. E tamén queremos centrarnos nese obxectivo, nesa franxa, como é a idade escolar, para previr un dos grandes problemas que temos na actualidade, como é a obesidade en edades temperás e o fomento, por tanto, da saúde. E, por suposto, promover a actividade física, a mellora, o benestar para a xente adulta tamén. Aquí temos moita na provincia e a verdade é que responden extraordinariamente ás convocatorias que lle facemos, porque a veces asimilamos deporte a todo o mundo, a xente nova, a xente que a deporte base, e está moi ben, evidentemente, que está claro, pero tamén necesitamos ese deporte para a xente xa máis maior, que xa ten hábitos deportivos e que se non os ten, os colle fácil. A xente está por a labor de facer deporte e, ademais, ao vosso lado é moi fácil. Así que remato dicindo que todo isto que aspiramos a facer, que o ano pasado lo fixemos dun xeito, insisto, máis sencillo, máis artesanal, con menos cantidade. Este ano seguimos con este obxectivo e isto non é posible, insisto, sin que as federacións, os clubes, as asociacións deportivas nos axudedes. Por iso estamos encantados de estar con vos, estamos encantados de participar sempre con vos na man en calquera actividade e iniciativa que fagamos, porque hai que fager da vosa mão, da xente do deporte, da xente que vive o deporte, da xente que sabe de deporte. Insisto, o obxectivo é un obxectivo ambicioso, pero un obxectivo necesario, un obxectivo que nos pide a xente, que non é outro que levar o deporte a todos aqueles lugares e a todas aquelas persoas que o queiran facer sin exclusións nin económicas, nin exclusións sociais, nin de ningún outro tipo. Os valores do deporte, os beneficios do deporte é algo indudablemente beneficioso para toda a provincia. Nós queremos seguir esa senda realmente e facémolo da man vosa, da man da xente que sabedes como hai que transmitir estes valores, como hai que facer e cumprir estes obxectivos. Así que, para min, un orgullo, un parabéns por o balance que entre todos, porque evidentemente isto foi cousa de todos, era un programa modesto e, sin embargo, tuvo unha gran extensión territorial e un gran número de beneficiarios. Este ano é un poquinho máis ambicioso, a nosa provincia merece isto e moito máis, e po ano que ven seguiremos apostando porque sexa todavía máis ambicioso, porque estou seguro de que as cifras que acabamos de ver deste ano vanse a quedar pequenas, vámolas a superar en todos os ámbitos e vámolas a superar da vosa manga. Así que, moitísimas gracias por axudarnos a levar a cabo esta labor tan importante para a provincia. Sin vos non sería posible. Moitísimas gracias.